preparación e paulatinamente está vencellada á aparición do motor. Era unha embarcación pensada para navegar a vela, unhas formas moi boas para a vela, pero as embarcacións que son boas para a vela non son boas para o motor, porque ten unhas características totalmente opostas. Entón, a partir dos anos 60, empezaron a desaparecer. Foi un proceso de normal, o sea, eran os botes, aquí había toda esta playa, sobre todo o sábado, que era cando venían pola tarde, había botes e aquí non había unha casa que non tuera un bote ou dous. Depois viñeron a evolución, viñeron os motores, viñeron a xente, os mismos mariñeiros, empezaron a marchar para o Bacalao, para o Gran Sol, para os barcos de altura, depois viñeron motores. E é moi curioso porque desaparece a embarcación, ou vai desaparecendo a embarcación pouco a pouco, pero ese uso que estaba destinado a embarcación, que era a pesca de cordel, a pesca do pulpo, non desaparece. Entón, os armadores van cambiando os antigos cascos dos polveiros e facendo barcos novos adaptados ao motor, que ainda podemos ver en Bueu. Estas embarcacións xa teñen forma como os barcos modernos. De feito, son cascos de barcos modernos en pequeniño. Pero é moi curioso porque siguen empregando, por exemplo, eses remos tan grandes e tan característicos dos polveiros que usan para propulsarse, síguenos usando. E desas embarcacións, inda que xa desapareceron moitas, ainda debe haber media docena amarradas no Pantanal. Coa chegada do motor e coas novas necesidades, o crecimiento económico e todo isto, se fixo necesario que a pesca fora máis productiva. E iso só se consigue aplicando as novas tecnologías e modernizando o sector. Está claro que a pesca de cordel é unha cousa casi que de subsistencia, non se nera as capturas suficientes como para facer un despunte e poder, digamos, salir dese ciclo, que é unha economía de subsistencia. Entón, a aparición das embarcacións a motor, o aumento da capacidade das embarcacións, a produción, o uso da NASA, e que foi principalmente quen desplazou a pesca con raña. Ao vir isto, bueno, recuperouse, non se recuperou como un arte de traballo, senón como tipo casi musístico. Bueno, eles andan co ele, andan ao mismo, pero non é... Non sei, non é que se recuperara para o fin que tiña antes, non? Recuperouse en plan de, bueno, isto que había, isto e tal, como isto que non se recuperou, non vai a ser o que era, non? Na Illa da Arousa hai un movimento cultural moi grande, un movimento asociacionista moi grande, e ali o tema das embarcacións ten moito pulo. Eles foron os primeiros que empezaron co tema das regatas de dornas, e é moi curioso porque esta xente tuvo a oportunidade de que estes vellos que navegaran a vela, ao ver que os mozos estaban facendo estas regatas, foron os fallados, recuperaron esas velas vellas e navegaron con eles nas regatas. Entón, eles tuveron a sorte de que non hubo un corte xeracional. Os vellos e os novos conviviron. Un espacio pequeno, pero conviviron, non hubo esa perda. Aquí en Bueu, desgraciadamente, hubo un corte. Ningún vello dos que navegou a vela navegou cos barcos da asociación. Un corte total. Desapareceron todos. Ao final, vireiros a apodrecer nas playas tirados e algúns estalar enqueixidos nas fogueiras de San Xoán. E ao final terminaban por botar os arder.